Partido complicado, como siempre, contra un equipo muy exigente como el Athletic Club. ¿Qué le ha faltado al equipo hoy para poderse llevar los 3 puntos? Sí, sabíamos que iba a ser un partido exigente, ¿no? Ya teníamos muchos cambios en la alineación, ¿no? Porque el jueves tuvimos un partido también muy exigente, con una prórroga, y sabíamos, pues, que el Bilbao tenía un buen equipo, muy físico, y nos ha faltado, yo creo que un puntito más, ¿no? Una marchita más para poder sacar el partido hacia adelante. Sí que es verdad que hemos aguantado la primera parte, pero en la segunda parte, pues, han encontrado ahí un error defensivo, nos han hecho una contra muy rápida que sabíamos que ellos en las contras nos podían hacer daño, y nada, y se ha roto el partido, ¿no? Luego ya nos han hecho el segundo gol otra vez en, creo que ha sido un balón parado, ¿no? Nos ha pillado ahí desprevenidos y sabíamos que estos partidos, contra el equipo que nos enfrentábamos teníamos que estar en todos los ámbitos posibles, ¿no? Pero por circunstancias, el equipo hoy no ha podido sumar. Nada, a entrenar esta semana y a seguir entrenando para que la semana que viene contra el Alavés, consigamos puntos. ¿Cuáles han sido tus sensaciones sobre el terreno de juego? Sobre todo porque hablabas hace un momento con tan poca antelación para preparar este partido. Bueno, la sensación es, que el míster ha tenido que hacer muchos cambios, ¿no? para hacer un 11. Ellos me imagino que también habrán hecho cambios, pero igual tienen un equipo más potente, ¿no? Al final nosotros estamos este año creo que haciendo muy bien las cosas con mucha gente de la cantera y eso es importante para el club, ¿no? Pero hay que seguir peleando porque ha empezado la segunda vuelta, hemos empezado con 0 puntos y no hay que ponerse nervioso, ¿no? Porque creo que el equipo está jugando muy bien y está haciendo las cosas para conseguir puntos, como se están haciendo y hay que seguir confiando y pronto saldrán, ¿no? Sobre todo los puntos. Y por último, un mensaje, ¿no?, para la afición que esta semana estuvo arropando al equipo continuamente contra viento de marea. Sí, al final la afición, qué poco que decirte, ¿no? Al final hoy un día que ha hecho con lluvia ha estado el campo lleno, el otro día estuvo fuera de casa, ¿no? En la Copa del Rey igual allí animando hasta el último minuto. Es una pena, ¿no? Porque al final hay cosas que al final nosotros no podemos hacer nada, pero hay que seguir ayudando al equipo y porque creo que al final el que juega lo está dejando lo máximo y creo que es de agradecer que toda la gente esa esté apoyándonos, ¿no? Bueno, Carrera, partido complicado hoxe aquí en Abanca Balaídos ante o Athletic Club, cal é a túa valoración? Bueno, como te dis, foi un partido complicado, son un rival moi físico que exixe moito de nós, e bueno, penso que estuvo parello por momentos, pero iso quedou un partido moi complicado, sobre todo no plano físico, viñendo dun partido tan exixente en Copa. Pero bueno, malia a derrota, penso que fixemos todo o que puidemos. E falabas dese partido de Copa, como levades tamén a recuperación en tan pouco tempo preparar o encontro? Bueno, é complicado, non sei cantas horas foron despois, non sei se 60, casi nin 2 días. Foi complicado, pero non unha excusa, creo que temos unha plantilla suficientemente longa como para poder competir 2 partidos nese plazo de tempo, pero bueno, sí, físicamente foi complicado. Pomos en valor tamén a presenza de 7 canteiráns en ese 11 titular, logo 8 ca entrada de Hugo Álvarez, non? Todos xogando a un grandísimo nivel. Sí, a verdade é que sobre todo a defensa con Joel hoxe que estivo moi ben tamén, con Javi, comigo, con Huguito na segunda, Sotelo, pois é un placer estar todos competindo xuntos por un mesmo obxectivo. Bueno, é unha cousa que se ven vindo xa dende a principio de temporada e creo que tanto nós como todo o mundo síntese moi orgulloso de que estemos aquí. E o xogador número 12, non, que hoxe estaba nesa grada, como sempre, animando o equipo contra vento e marea. Sí, a verdade é que non fallan nunca, hoxe un día complicado polo horario, pola choiva, pero como sempre responderon, estiveron con nós. Bueno, pena que non puidemos como mínimo empatar ao final do partido, pero creo que tamén ese empuxe que nos deron, pois casi nos leva a empatar ao final ese partido. Joel, segunda titularidade, non, na Liga, como te sentiches sobre o terreo de xogo? Bueno, eu moi contento pola oportunidade do míster, a verdade é que É un orgullo poder xogar no once e, bueno, a intentar aproveitar as oportunidades que o míster me dé. Ese once titular non que salía desde partida, sete canteiráns, oito logo ca entrada de Hugo Álvarez, non? Pon en valor tamén esa presenza de canteiráns xogando a un grandísimo nivel. Sí, ao final sete, oito canteiráns, como dis ti, contra todo un Bilbao, un equipo de Champions, competindo hasta o final. Hoxe non saíu, pero bueno, seguro que vendrán mellores resultados. E que lle faltou ao equipo, non, para acadar os tres puntos? Bueno, eu creo que esa enerxía que temos sempre en Balaídos coa nosa xente, bueno, creo que desde o xoves tivemos moi pouco tempo de descanso, pero bueno, creo que o equipo estuvo hasta o final no partido, bueno, como che digo, outros días entra, hoxe non, e a seguir así. Era o primeiro partido en Abanca Balaídos deste 2025, a xente, como sempre, animando, apoiando o equipo. Que mensaxe tedes para todos eles neste momento? Nada, que moitas grazas polo apoio que nos dan cada partido en casa, creo que son parte fundamental disto e nada, darlle as gracias e que intentaremos que veñan mellores resultados e seguro que así será. Sempre!